Atendan agora a este pequeno, é Álvaro, de 4 anos, de Ourense, que ten o título de coleccionista máis novo, outorgado pola Sociedade Filatélica Ourensá. Combina paixón pola filatelia co amor polos animais. A súa colección fauna xa viaxou a Arxentina e con ela participará tamén no Campeonato Nacional de Filatelia Xuvenil de Cádiz. Álvaro anda polos 4 anos e, inda que coñece as letras por separado, non sabe ler. Estamos na Asociación Filatélica Miño de Ourense. Nunha cadeira a súa medida, a súa nai axúdalle a etiquetar cada selo, ditándolle as letras que xuntas forman palabras sempre de animais. E claro, viste de Snoopy. Mais que unha colección filatélica, o pequeno álbum de selos de Álvaro é algo así como un zoolóxico en papel. Animais, é a súa paixón. Gustan os animais, os bonecos de animais, todo de animais, entonces os selos tamén de animais. Os rapaces o que fan é eso, entendes, elixen un tema que lles guste e sobre eso fan a súa colección. E Álvaro, animais, pois aí estamos. Marila Abad, a vicepresidenta da Asociación Filatélica Miño de Ourense, é mestra no Colexio Cardeal Cisneros de Ourense. Ela levou súa paixón pola filatelia ás aulas e contaxiou a Álvaro Carnoto, daquela con 3 anos, ata ser hoxe o coleccionista de selos máis novo de toda España. Entón, ele está ali e sempre utilizamos a filatelia como ferramenta educativa. Entón, tocou o ano pasado, cando tiña 3 anos, fomos a clase de infantil na que estaba ele, empezamos con selos e tal, fixose un taller en grupo, pero despois ele viu ilusionado con eles, entonces empezou a facer o dos animais e aí estamos, con Álvaro coa súa colección. A colección de selos de Álvaro, con algúns de nova factura e outros despegados de cartas, chámase Fauna, para el, F-A-U-N-A, e ten como motivo a biodiversidade do planeta. Leva exposta no edificio de Correos de Ourense dende o 12 de setembro. Con ela participará no Campeonato Nacional de Filatelia Xuvenil Juvenia 2025 en Cádiz.